Moi ben, moitas grazas a todas e a todos por estar neste acto de presentación da Conexión Tele Teleco, un bon nome para unha gran actividade que, que está chamada a xogar un papel moi importante tanto a nivel interno da escola e da universidade como fora. No? Eh, obviamente, unha universidade moderna é unha universidade que quere estar eh, fornecendo de talento a toda a súa contorna. No? E isto significa que o talento que nos recibimos nas nosas aulas, que se coida especialmente na, na escola, que agroma e que despois eh, sae fora, pois eh, unha iniciativa como esta conexión teleco nos vai a permitir eh, unha dobre avantaxa. No? Avantaxe para nós, para a escola, para que os nosos alumnos teñan unha conexión directa co, coas empresas e unha conexión directa co traballo eh, efectivo que van a realizar no futuro, eh, vai a ser un incentivo tamén moi bo para todos nós e ao mesmo tempo tamén vai a poñer en contacto a, a todas estas 16 eh, no? empresas que van a colaborar na conexión Teleco pois pues, con ese talento que temos nas nosas aulas. E nós estamos convencidos de que a colaboración público-privada é importantísima para o país, que facemos país facendo conexión teleco e que ademais imos ter uns resultados que van a ser moi vos e vos animo a que isto eh, saque despartido eh, na captación de talento, na retención de talento e tamén no desenvolvemento de proxectos e de programas de I+, de I. Eh, así que, sin máis, doulle a palabra a, a directora da escola, a Rebeca Candoqueiras, eh, eh, parabéns por, por esta actividade. Bueno, pois pues, eh grazas, primeiro grazas a todos por por asistir, por acercarvos a este evento de presentación que non máis que a formalización dunha rede de traballo que leva moitos anos pois relacionando a, a escola de ingeniería de telecomunicación pois co tecido empresarial e industrial da contorna e máis, a nivel nacional, e internacional, como non pode ser de outra maneira. Eh decía que isto eh ten unha traxectoria de anos, pois porque os últimos datos nos din que a Escola de Ingeniería de Telecomunicación pois é a pioneira a que consigue maior captación de fondos en contratos e máis de nos últimos dous anos, casi un tercio de toda a universidade. Entón, iso quere decir que que a xente que, que traballa na escola, os equipos de investigación, os equipos de docencia, son equipos que están preocupados por estar a vanguardia e por trasladar eso aos seus alumnos, aos seus, aos alumnos. Non? Desde hai unhos anos, pois, este, este achegamento que xa se facía na parte investigadora, por suposto, empezou a facerse tamén na parte docente. Eso é algo que perseguimos, é algo estratégico para nós. Eh, queremos pois, que se ofre, ofre, oferten, oferten, máis traballos fin de grado de mestrado, inda que se ofertan mo, bastantes, pois que haxa máis esa posibilidade de achegarse ás empresas, eh, pois as prácticas en empresas. Non? Sabemos que o alumnado está moi interesado en facelas, prácticamente o 100% fai prácticas co coas empresas do, do sector. De feito, temos pois, máis de 200 convenios non activos. E queremos que siga habendo ese vínculo, ese achegamento en materias como o laboratorio de proxectos, que moitos de vos estiveste de sovenres en no verbum, pois no acto público para, para empresas, para familias e para institutos. Non? Pero queremos dar un paso máis. Queremos que ese, que ese achegamento a docencia pues, vaya tamén en outras materias, non? perfilar contidos de outras materias facer pois eh, que colaboré desde feito, bueno, facer, parece que impoño, non? E, esa colaboración que temos que empezamos xa a facer co plan, coa definición do plan estratégico do centro que hai que ter preparado ao longo deste ano, en no que moitas de vos e outras empresas pois están colaborando para axudarnos, non? E bueno, o objetivo prioritario do centro, un dos objetivos prioritarios do centro é poder ofrecer unha nova titulación cunha mención dual unha titulación no ámbito TIC que prepare pois, esos perfiles que desexades. Non? Porque o que non dixen foi como xurdiu isto. Isto xurdiu, como decía, por unha historia, pero tamén por unha necesidade, unha necesidade de ambas partes, porque os convenios e as conexións e as redes teñen que ser simbióticas e non, teñen, non teñen sentido, non, non pode ser fagodita, fagotizadoras. entón, as empresas vos necesitades perfis dos que nos formamos todos os días recibimos pois, mensaxes de activos, máis activos incluso, de que precisades persoal que o perfil que nos ofrecemos na Escola de ingeniería de Telecomunicación é un perfil que vos interesa, porque é versátil, porque está formado nas tecnologías, pero non únicamente nunha, sino na electrónica, no procesamento de imaxen, na telemática, na informática, nas comunicacións, nas redes. Eso é un perfil eh, moi interesante para vos, non sabémolo, vos necesitades eses perfiles. E nós queremos formar a novos estudiantes. Así que esta axuda, eh, a simbiosis vai que vos nos axudades a nos a tratar tamén de visualizar en donde poden traballar estes perfiles. Non? Cal é o futuro profesional a carreira para que eses rapaces, esas rapazas que agora dentro de meses teñen que decidir o seu futuro, pois que nos teñan en conta, que teñan en conta a nosa escola, unha escola activa. Non? Hasta onde sabemos esta é... Eh, a primeira iniciativa deste estilo eh, pois, cunha labor pois, de mecenazgo. E por eso estamos moi agradecidos, porque gracias a esa aportación eh, non só económica, sino tamén de actividade e de esforzo pola vosa parte, podemos ofrecer aos nosos estudantes da escola actividades moi interesantes fora do que é o currículum formativo. Non? pois, no noso programa Oriéntate, actividades como pois hackathons ou capture the flag ou algún outro tipo de actividade que facemos, que facedes con nós ofrecendo charlas técnicas específicas sobre algún aspecto que vos importa e que é novedoso para eles, pois todo eso é o que nos permite a nos crear este tecido, non esta rede. Nace este ano eh, cunha vocación de permanencia. A nosa idea é que esto eh, se manteña, que se enriquezca, que participen outras empresas tamén, outros centros tecnolóxicos. Né? Poder abrilo máis mantendo as leñas que xa temos e, e seguro que descubrindo outros puntos de conexión, outros puntos de actividade. E, non quero enrollarme moito máis, simplemente agradecervos eso, a, vosa presa, a vosa presencia aquí e dar paso a algunhas desempresas empresas, como se facía un pouco long, long, longo si participábamos todas, pois eh, hai tres empresas que van tomar así a palabra representando todo o colectivo. Creo que en primeiro lugar estás ti, Ruth, así que, por favor, Bueno, buenos días a todos, querido rector de la Universidad de Vigo, querida directora de la Escuela de Telecomunicaciones de Vigo y queridos compañeros de las diferentes entidades, empresas y centros tecnológicos que sois participantes de esta iniciativa Conexión Teleco que hoy nos trae hasta aquí. En primer lugar, quería agradecer sinceramente la invitación a participar y compartir con todos vosotros este acto, lo cual para mí es un auténtico placer. Hace ahora casi 20 meses... Indra eh, pensó que era una buena idea mirar hacia Vigo. Se hicieron diferentes análisis y estudios de mercado. Indra tenía que crecer y en todos esos estudios los encabezaba Vigo. Así que lo primero que hicimos fue contactar con la Universidad de Vigo porque para nosotros no concebíamos dar ningún paso aquí sin contar con vosotros. Es verdad que la relación de Indra con la Universidad de Vigo viene de lejos, pero sentíamos que era necesario hacer algo más. Para nosotros eh, la Universidad de Vigo siempre ha sido un referente de excelente formación y conocimiento, polo tecnológico y cuna de grandes profesionales que por suerte muchos de ellos están actualmente engrosando la plantilla de, de la empresa a la que yo estoy representando en estos momentos. El segundo trimestre del año pasado abrimos centro aquí, concretamente ubicado en el propio campus universitario, en el CITESBI, y hace muy poquito, a finales de febrero, pues pudimos firmar la cátedra Indra Ubigo para dar un marco legal y llevar a cabo actividades de formación, investigación y desarrollo de, de tra o transferencia de conocimientos con las diferentes áreas de ingeniería y tecnología con las que nosotros estamos trabajando actualmente en el centro. Para Indra, como empresa, y para mí en particular, como ingeniera de telecomunicaciones gallega, de hecho Viguesa, y responsable actualmente de este nuevo centro que, centro que abrió, abrió Indra en Vigo, es un auténtico orgullo poder ser una de las empresas participantes en esta iniciativa Conexión Teleco y ayudar en el diseño de, de esta red de trabajo conjunta centrada en la Escuela de Ingeniería de Telecomunicaciones, en aras de reforzar el vínculo y fomentar la cercanía entre el mundo estudiantil y el mundo profesional. Nuestro objetivo es colaborar con la, con la potenciación desde una etapa muy, entrada, muy temprana del conocimiento e interés del estudiantado en las diferentes áreas de trabajo que un ingeniero de telecomunicaciones puede desarrollar acercarles también las distintas oportunidades que tenemos dentro del mundo laboral, porque puede desarrollar tareas dentro del mundo de radiofrecuencia, desarrollo firmware, software, tareas de mando y control, procesado de señal y todo ello se lo podemos ofrecer actualmente. Eh, creemos sin duda alguno que esta red de trabajo va a fomentar la cercanía y fomentar las sinergias entre ambos mundos, potenciando el interés y apoyando a a que se acerquen nuevos estudiantes a la universidad y quizás pues, podamos tener ahí eh, futuros nuevos ingenieros de telecomunicaciones. Creemos que esto va a reforzar tanto la, a la universidad como a las propias empresas, ya que aumentará las posibilidades de contratación por parte nuestra de, de nuevos profesionales con estos perfiles pues, actualmente tan demandados. Estamos plenamente convencidos de que esta iniciativa eh, ayudará a preparar el futuro de las del mundo de las telecomunicaciones. Y desde Indra nos comprometemos a seguir participando y colaborando activamente en áreas de, de potenciar el, el atraer a nuevos estudiantes a, a, las, a la escuela y al mundo de las telecomunicaciones. Nada más, muchas gracias a todos. Hola, eh, soy Telmo Calle, soy el, eh, vengo en representación del Centro Técnico de Vigo de Borgwarner. Soy el, el responsable de los grupos de desarrollo de ingeniería y estoy aquí bueno, pues nuevamente para agradecer estas iniciativas que estamos llevando con la universidad. Para nosotros Conexión Teleco eh, viene a formalizar y a impulsar un poco más lo que ya llevamos haciendo durante muchos años, sobre todo nuestra historia como... Eh, empresa de automoción más centrada en la parte mecánica, viene con la, con la escuela de industriales y ahora con, el, con la transformación que está sufriendo el mercado o experimentando más que sufriendo ambas cosas. <laughs> eh, nos estamos mucho más eh, centrados y con unas necesidades mucho mayores en la parte de la electrónica, del desarrollo de software embebido, que es, un, es una actividad que en Galicia no es muy común. Entonces, estamos un poco más cercanos a la parte electrónica y aquí es donde Telecom nos está dando esos perfiles muy preparados y que pueden gozar con nosotros de una buena experiencia y carrera profesional. No quería comentarlo. Nada más eh, agradeceros de nuevo a todos la, la oportunidad de trabajar con vosotros y doy paso a Roberto Pérez de Optares Solutions. Gracias. Pues nada, eh, buenas, buenos días a todos. Eh, bueno, un acto más eh, en, en relación con la escuela. Yo soy Roberto Pérez, eh, uno de los fundadores de, de Optares Solutions y eh, antiguo alumno de, de la Escuela de Teleco de Vigo. Por lo que para mí es eh, un doble orgullo pues poder participar en este tipo de, de iniciativas. Optare al final es una empresa que nació ya hace más de 20 años en, en, la, en la escuela. Y bueno, pues desde nuestro comienzo siempre tuvimos muy claro la, la valía de los, de los alumnos de la escuela. Y durante todos estos años hemos ido incorporando eh, a nuestra plantilla eh, alumnos. De hecho, ayer pedí el número para ver cuántos, cuántos telecos teníamos en plantilla, y un tercio de nuestra plantilla son, son alumnos de teleco, con lo que nuestra relación siempre ha sido muy, muy próxima. Y la verdad es que, bueno, pues eh, hemos participado en. Bueno, de hecho, este viernes pasado participamos en la, en, en la entrega de los premios de LEPRO y en asignaturas como estas, donde se ve realmente la calidad de los alumnos, la calidad de los proyectos que se presentaron. Y bueno, pues al final eh, nos hace reforzar esa idea de incorporar al mayor número de ingenieros de Teleco de la Escuela de Vigo, importante ese, ese matiz, eh, a plantilla. Eh, poco más, poco más. Eh, también al resto de empresas que, que participan, yo creo que cuantas más empresas eh, participemos en este tipo de iniciativas, mejor. Yo siempre recuerdo cuando, cuando estudiaba que al final una de las... Bueno, pues, Pocas alternativas había a irse a Madrid, que supongo que le pasó a Ruth. Bueno, pues eh, a ver si entre todos somos capaces de, de conseguir que el talento que se forma aquí en Galicia pues pueda seguir estando aquí en Galicia, eh, desarrollando lo que decía el rector, el, el país. Gracias. Bueno, tócame pechar este acto eh, sin xelo, pero hecho de contido. O primeiro que quería dicir é que o día 31 remata o prazo de presentación de alegacións para o proxecto galego ¿no? de educación dual na universidade, ainda que xa hai alguna iniciativa que non pasou por estes filtros, porque eran iniciativas que levaban máis tempo traballando e, digamos, que pasaron. E dende logo, eu quero amosar en primeiro lugar a miña satisfacción co esforzo que está facendo a dirección de Teleco, para poñer en marcha unha iniciativa de un grau dual, non? Iniciativa de un grau dual no cal teñen que estar as empresas dende o principio que teñen que asumir compromisos para que a, a o final da formación eh, se faga xa dentro da empresa Eh, ademais a través de un, duns contratos no? pues para as persoas que, que siguen e isto é un medio, pensamos, moi bo primeiro para que coñezades de primeira man as empresas o talento que está xurdindo das aulas, para que tamén poidades votar eh, mandeles para despois contratalos e eh, o que dicía ahora mesmo o representante de Optare, pues, para que ese talento que surde as nosas aulas, eh, ainda que obviamente moito deste talento vai a estar esparcido polo mundo, pues, tamén cree país no? e que as empresas que eh, decidan, como Indra nos comentaba hai un momento que abriu eh, oficina en Vigo, pues, que teñan ese talento que ao final é o máis importante. No? Eh, logo tamén eh, agradecer un esforzo que se está, se está facendo para que haxa unha capacidade para traer máis talento ás nosas aulas. No? Eso significa que algunhas das iniciativas que están dentro desta conexión teleco nos van a axudar a captar ese talento non? e que chegue en primeiro e para que despois tamén a saída sexa pois, de canta máis xente sexa posible mellor e canto mellor formada pois tamén mellor. Non? E moi especialmente algo que a escola Eh, bueno, teremos eh temos a satisfacción de que leva moito tempo traballando pola igualdade, no que é unha das liñas eh, mestras da do noso plan estratégico e tamén da acción de goberno, no? E sabemos que hai todavía unha eiva, un déficit non? en canto a captación de mulleres nos ámbitos tecnolóxicos e en algúns ámbitos científicos tamén. Bueno, eu creo que aquí hai moita xente que está comprometida co, con ese esforzo, ese esforzo STEM de captar talento feminino e aquí hai vos exemplos pois, de, de persoas que están facendo carreiras técnicas e que están achegando ese talento feminino. Non podemos, eh, como sociedade eh, perder a metade do talento, porque como mínimo a metade do talento é talento feminino. Entón, neste caso, eu simplemente quero xa pechar a miña Eh, intervención, eh, agradecendo e eh, dando os parabéns, agradecendo o esforzo da escola e agradecendo tamén o esforzo das empresas que vos achegades a esta conexión tele, teleco e dando vos os parabéns porque eu, dende logo, sei que vai a ser bo para a universidade pero estou convencido de que tamén vai a ser bo para as, un, eh, as empresas que participades. Así que, moitas grazas e eh, rematamos o acto.